Hijo de puta, tío, nos va a joder. Este está comprado. Muchísimo. Montero pega como Sí, le sí. debiesen dinero. A la derecha. Todo que se mueve en el desmarque. Muévela. Le había ganado la posición Villato Sí, y qué bien. optó por derribarle. Taquinardi. Zidane. Joder, ¿qué pasa al hombre? A cerveza acompañou a humanidade dende un principio. Aínda que non se coñece exactamente a data do seu descubrimento, xa se coñecía esta brevaxe en Oriente Medio, alá entre o Tigres e o Éufrates, en Mesopotamia, uns 10.000 anos antes de Cristo. De todos os xeitos, a mitoloxía exipcia afirma que foi Osiris, deus de agricultura, quen ensinou aos humanos o xeito de fabricar a cerveza. Créese que foi esta civilización quen incluíu na elaboración da cerveza alá polo século VII a.C. a flor do lúpulo, que lle confire a esta a súa frescura, o seu aroma e mailo seu delicioso amargor. Os povos celtas fabricaban a cervoás, que era un líquido fermentado obtido xeralmente de cebada, que tiña maior gradación alcohólica que as cervezas modernas. A pesar de que os romanos consideraban a cerveza alimento de bárbaros, Hipócrates recomendaba aos médicos que a receitaran, xa que se trataba dun calmante suave que apaga a sede, facilita a adicción e fortalece o corazón e as sensibias. Despois da caída do Imperio Romano durante a Idade Media, a cerveza se fabricaba en moitos fogares do centro de Europa. A tradición de elaborar a cerveza nos mosteiros aparece en Suiza no século IX e a finais do século X xa se crearan gran cantidade de fábricas de cerveza en Artois, Flandes, Picardía, Alsacia e París. A principios do século XVI, Guillermo VI establece que na elaboración da cerveza en Alemania só se pode utilizar malta, lúpulo e auga. Actualmente esta lei mantense en este país, mentras que noutros países úsanse outros cereais como o arroz ou o centeo. O introductor da cerveza en España foi o emperador Carlos I, gran afeccionado a esta bebida, que até levou un mestre cervexeiro traído de Flandes o seu retiro de Yuste alá polo século XVI. Foi a finais do século XVIII cando se introduce a máquina de vapor nas cervexeiras inglesas en todas as fases de elaboración. No século XIX, durante a Revolución Industrial, gracias á invención do frío artificial, son melloradas as técnicas de elaboración da cerveza e da súa conservación, levando así a súa calidade ata límites impensables ata ese momento, xa que ata o de agora era unha bebida de tempada. A finais do século XIX, o produtor de Budweiser americana embotella por primeira vez a súa cerveza a grande escala e utiliza a pasteurización para conservala. Actualmente, no sector cervexeiro, produciuse un movimento de concentración, pasándose da existencia de 3.200 empresas cervexeiras de principio de século a 100 hoxe en día. Alemania é o único país que conseguiu manterse. Fonseca. Es que no tenía que poner aguardiente. Tenía que poner azúcar. Dejarse de coña. Este es hijo de puta, tío. Que está dando leña. Falta. Ya tiene una amarilla. Para el Madrid. A ver si lo Lo echa. cierto es que solo Zidane es el hombre que parece querer proponer algo y el que busca el balón en todo momento. Si Tío, el maricón del Piero nos va a tiene joder. Del Piero sigue sin aparecer, pues Mira, mira, Jovic está muy ahí. encaminada. Va a entrar Jaime en el Madrid. Suéltala. Hola. Hola. ¿Qué servimos? Toma como cerveciña. Muy bien, ¿cómo unir? Es lo que cerveza me pongo. ¿A qué fabricamos? No metemos otros.
Mándeme unha rubia para probar. En copo en xa. Unha xerriña. Salud. Que boa pinta ten. Pero esta cerveza de que fan? A fabricamos tendo unha boa cebada, unha boa agua de manantial, lúpulo e levadura. Partimos da cebada malteada, e unha vez triturada pasa ao alambique de cocción, toda a cantidade, con agua quente. Aí empezamos o proceso de cocción, pasamos unha parte ao alambique de maceración, outra parte queda no alambique de cocción, e seguimos cocendo. Logo bombeamos unha parte, a través do alambique de cocción, seguimos cocendo, e mandamos todo para o alambique de maceración. Aí queda un tempo reposando. Sacamos o mosto do alambique de maceración e damos unhas duchas con agua quente a 85 grados hasta que otamos o mosto que necesitamos fabricar. E añadimos lúpulo e facemos a cocción final. Unha vez terminado, pasa o depósito de reposo, o Whirlpool, que ten unha entrada tangencialmente, fai que os sólidos se concentren no centro do depósito. Así, o que obtemos é un mellor filtrado antes de ir para a bodega. Para a bodega temos que mandala a unha temperatura bastante baixa. Entonces, o que facemos é pasala por un enfriador, donde dunha temperatura de 80 grados a baixamos para así obter unha boa fermentación na bodega. Pois queda fermentando que pode tardar entre 5 e 9 días. Unha vez pasado ese proceso, a cerveza queda prácticamente en maduración. Maduración que pode tardar entre 10-12 días. Entonces, como podo levarlle un pouco de cerveza aos meus compañeros de piso? Pode levarlle un barril de 5 litros. Pois traelo. E así canto lle dá? Nada, é un monseque da casa. Bueno, Que disfrutedes bebendo. pois moitas gracias, logo. Vale. Vale. Venga, Encantado. hasta logo.